torno ao clube que nos momentos máis escuros e difíciles, nós tamén, como lingua galega, pasamos por anos escuros, pero sempre houve algo que animou a sair desa situación. Presidenta, que la tenemos aquí al lado, y a la diputada de Deportes, que siempre han colaborado con nuestro club desde el momento que nosotros tomamos posesión y ellos llegaron a esta institución. Muchísimas gracias y sobre todo por acoger esta exposición hasta el día 6 de enero, que permanecerán estos bajos de la institución, y espero que para ser visitada por muchos pontevedreses. Está toda nuestra historia, son 75 años de historia. Obviamente, co Concello de Pontevedra e tamén coa Diputación e con todos os que lle queremos ao Pontevedra Club de Fútbol, temos un campo digno que custou moito esforzo facelo e que bueno, pues que ten un longo recorrido e, por lo tanto, que faltan son os resultados deportivos. Eu animo a todo o mundo que vexa a exposición, pero sobre todo que asista aos partidos de Pasarón e que aposte por Pontevedra, que colabore facéndose socio. Eu, cando era pequena, ia con meu pai ao fútbol na miña cidade, pero na miña casa se falaba moito do hai que roelo. Era unha permanente frase que estaba cando falábamos de fútbol, pero eu non coñezo ningunha organización humana que merezca pena que non teña pasado por situacións brillantes e por outras de dificultade, porque esas son as que permiten que se poidan cumplir 75 anos.